O Concello de Rianxo está a condicionar o acceso á rotonda de Té. Contará cunha Rosa dos Ventos vinculada a Manuel Antonio e estará presidida pola figura de Castelao. Nas últimas semanas, a rotonda do Té, que dá acceso á autovía, ao Parque Empresarial de Rianxo e a diferentes puntos do municipio, está a ser mellorada. Con este proxecto búscase mellorar o principal acceso ao municipio e dar unha imaxe renovada da entrada a Rianxo. A rotonda é tamén unha destas obras que tamén levábamos tempo negociando. Aquí estamos falando de varias administracións tamén propietarias, por así dicilo, do espazo, coas que houve que negociar a cesión, houve que negociar tamén o deseño e as características da rotonda para que, favorecendo igual o tránsito, pois sí que nos permitiran un doble obxectivo que falo sempre. O primeiro é que sexa unha porta de entrada, como é esa rotonda de Té, o acceso desde a autovía, que un novo deseño visualmente máis atractivo, e eu creo que esa parte se está conseguindo coa obra que está tendo lugar. E que teña un mantemento máis reducido ao que tiña con anterioridade, xa que é unha infraestrutura bastante ampla. No deseño buscouse que haxa o menos posible, vais instalar, agora que xa están colocadas as letras e as luces e o que serían os elementos máis elevados xa están disponibles, vais pasar unha malla antixerminativa para que non medre as ervas e realizarase un deseño, unha Rosa dos Ventos, moi vinculada a Manuel Antonio e o poeta do mar, non? E tal, e vaise facer con diferentes gravas de cores, creando unha especie, unha superficie de Rosa dos Ventos, presidida por unha gran figura de Castelao en aceiro corte. E coas letras de Rianxo en tipoloxía Galicia, moi próxima a que usaba Castelao. Bueno, pois eu creo que o efecto está conseguido, habrá quen lle guste máis, quen lle guste menos, pero eu creo que todos podemos coincidir en que se está indo a un entorno moito máis atractivo e unha presentación de Rianxo evidentemente moito máis atractiva no que é esa porta de entrada para a maioría da xente que é a autovía e a rotonda de Té. O deseño da rotonda é un traballo de xardinería saborido e a execución técnica por parte da empresa Tarrío y Suárez. Ademais, os traballos están xa a piques de rematar.